Hola, boa tarde a todos e a todas. Vamos dar comenzo ao pleno ordinario en primeira convocatoria o 28 de maio do 2026 ás 20 horas. O primer punto é a aprobación da ata da sesión plenaria do 30 de abril de 2026. Non sei se hai alguén que quere facer alguna mención. No, pasamos á votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. 5 abstencións, polo cal queda aprobado. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 2 do orden do día, o expediente 2445/2026, suplemento de crédito 1/2026. Primer turno de intervención, ¿no? Primer turno. Sí, ten a palabra. Gracias, boa tarde. Eu, se me permiten, xa vou a facer a exposición polos dous puntos, porque se trata do mismo, unha modificación de crédito, independentemente que despois se voten por separado, pois a miña argumentación xa vale polos dous. Pois ben, en canto a estas modificacións de crédito que presentan hoxe, aínda se está tramitando o orzamento para este ano 2026, foi a súa aprobación inicial o pleno pasado, e xa pretenden que aprobemos dúas modificacións de crédito. Bueno, quero recordar que o orzamento para este ano non reflexaba máis que un simple gasto de mantemento. Se nos fixábamos no capítulo de investimentos, bueno, recolle partidas a tanto alzadas, sen especificar ningunha obra concreta. Incluso hai partidas que son, literal, un copia e pega do orzamento do ano pasado. Pois ben, en pleno proceso de aprobación do orzamento xa nos meten dúas modificacións de crédito. Lóxicamente, no BNG non concordamos coa xestión deste goberno, non concordamos con estas formas de facer pola porta de atrás. Os gastos para o ano entendemos que deben quedar reflexados no propio orzamento, ofrecendo transparencia e demostrando que teñen un plan para o boiro, porque facendo estas maniobras o que demostran é que non o teñen. Como digo, non concordamos con estas formas de facer, con este xeito, vía modificación de crédito e... Primer turno, señor Ruiz. Sí, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, en este segundo punto da orde do día, pois si traemos a aprobación unha modificación de crédito, un suplemento de crédito que ven financiado co remanente de tesorería. Anunciábamos no pleno pasado, cando traíamos os orzamentos, de que había partidas genéricas e que esas partidas nos daban facilidades a hora de solucionar os problemas que a veciñanza nos trasladaba, e se nos pedía concreción, e xa anunciábamos naquel momento que a concreción tiñamos pensado traela, viría a este pleno co uso do remanente, e parte da concreción pois está hoxe aquí. Traemos un suplemento de crédito onde se pretende adicar a pavimentacións un total de máis de 791.000 euros e a un proxecto cofinanciado coa Xunta de Galicia para a construción dunha aula gastronómica. Estou falando deste primeiro suplemento, porque teremos outro suplemento no punto terceiro, un cofinanciamento coa Xunta de Galicia desta aula gastronómica en máis de 155.000 euros. Bueno, como decía no pleno anterior, no pleno dos orzamentos, a concreción estaba no uso do remanente. Habíamos tido un remanente que había sido de 3.600.000 no ano 25 e queríamos facer uso dese remanente. Entonces, a solución que aportábamos era a generalidade no uso do orzamento e a concreción no uso do remanente, que por outro lado é o que tamén se solicita por parte da norma, que así se faga. O uso do remanente ten que ser definido concretamente para poder ser usado e non pode ser generalizado. Por falar un pouco dos proxectos que traemos a financiar con esta modificación de crédito, con este suplemento, traemos 4 pavimentacións. As pavimentacións vanse levar a cabo nas parroquias de Abanqueiro, de Escarabote, de Cabo de Cruz e de Boiro. Esta é a primeira das fases de pavimentacións. Traeremos máis pavimentacións, traeremos máis uso do remanente, traeremos máis suplementos de crédito a este pleno. E en esta primeira, pois, falando un pouco das pavimentacións que se van a levar a cabo
En Abanqueiro, por exemplo, pois vai a ir desde o cruce da Charca, dende a DP 1101, donde agora acaba de rematar a Diputación da Coruña a pavimentación da estrada que pasa por diante da Capilla de Exipto. Bueno, pois nós imos a continuar hasta a Aldea Bella, hasta a zona hasta pasar o Edén, para que non se sitúen os veciños cunha pavimentación integral, tamén ali unha esquina no centro social. Por falar do de Escarabote, en Escarabote vaise pavimentar a Rúa Padre Joseba, a baixada ao Porto, tamén a súa totalidade, e tamén a zona que vai de Peralto ao Porto Deportivo, dúas zonas que están degradadas e entendemos que son de moito uso por parte da veciñanza e que pretendemos poñer en perfectas condicións. No caso de Cabo de Cruz, hai unha demanda que tiñamos proxectada xa de fai tempo, nunca tuvo posibilidad, agora vai na ter, agora si temos a financiación, que é a Rúa 54, que vai dende a DP, de da 1107, dende o cruce do Claudio ata a propia Carrejeiros. Aí esta leva tamén aparellada, non é só pavimentación, leva aparellado tamén unha pequena obra de servicios ao principio, unha corrección de pluviales que está dando problemas ali xusto no entronque do comenzo da pavimentación, e vamos a intentar resolver, e así o comentan os técnicos, vamos a intentar resolver aquel problema e pavimentar todo ata a playa, ata Carregueiros. E por último, aquí é a máis importante de todas, é o proxecto que afecta ao casco urbano, porque evidentemente é donde máis veciños usan estas estradas e donde máis uso de vehículos hai, e donde se pretende pavimentar toda a Avenida da Constitución, pretendese pavimentar un tramo de rúa no Boiro de Arriba, a Rúa de Dereitos Humanos, a Estatuto de Galicia, aquelo. Isto no tocante ás pavimentacións, todas elas, como digo, pasan de 790.000 euros en pavimentacións, e non van a ser as únicas, son as que traemos en esta primeira tandada. E por falar un pouco do anteproxecto da Praza de Abastos, que no segundo turno os meus compañeiros darán máis datos polo miúdo de que se trata, eu simplemente vou facer mención a parte económica. É un proxecto que vai a 496.000 euros, donde a Xunta de Galicia financia máis do 50%, e hai unha parte que ten que poñer o Concello. O Concello en total pon 245.758 euros, e en esta primeira anualidade, porque vai ir en dúas anualidades, hai que poñer 157.353 para levar a cabo este proxecto, que, como digo, está cofinanciado pola Xunta de Galicia en máis do 50%. Entón, hai que aproveitar, entendemos que hai que aproveitar este tipo de oportunidades, e así o queremos facer. Estos son os proxectos que traemos a financiar con remanente de tesorería, que son os cartos que quedaron libres do uso que se fixo do orzamento no ano 25, e vamos a seguir traendo modificacións de crédito e suplementos de crédito para intentar facer uso de todo o que sexa posible, e con eso intentar mellorar a calidade de vida dos nosos veciños, que para eso estamos aquí. Muchas gracias, señor Ruiz. Empezamos o segundo turno de intervención. Señor Tiñanes, ten a palabra. Ben, boas noites a todos e a todas, tardes, noites, que agora este mes o sol alóngase. Xa me extrañaba a min que chegara o orzamento e que no ano das eleccións non trouxeran pavimentación, sobre todo ca falta que fai, que é evidente que se pavimenten as estradas deste concello. Non sei cantos rogos, cantas preguntas e algunha que outra moción que teño feito eu en este pleno pedíndolle algunha das obras que traen vostedes. Recordo no anterior pleno, sin ir máis lonxe, falábamos da calle Ancha, falábamos da estrada esa aquí un Neomavi con Carragueiros, faltame algunha máis, despois enumerareille, pero decíame vostede con cargo a remanente. A mí sorprendíame, de feito tuve que chegar hoxe a miña alegación aos orzamentos, que se vostedes sabían xa que iban a facer isto, por que non incluíron no orzamento? Sobre todo cando é con cargo a remanente. Se me din que estaban esperando unha subvención da Xunta, da Diputación, do Estado, de Europa, de quen sea, podo entender ata certo punto que estuveran esperando a recibila ou que estuveran esperando o papeleo ou tal, pero non, é cargo a remanente. Sabían o remanente que tiñan a final de ano, e había remanente
e había remanente xa do ano pasado, por lo tanto, isto, en fin, non son os primeiros en facelo, non é o único concello en facelo, é o típico, último ano chegan as eleccións, o que non se fixo en 3 anos faise agora. Iso tamén explica moitas cousas do orzamento, explícase como estuvemos intentando baixar a débeda que presumiu o alcalde, que por algo presume de decembro do 25, pero non presume de decembro do 26, non? Porque precisamente se espera un incremento de casi un 14%, 13%, non recordo ben, para finales de ano, non? Porque precisamente, esa é a estrategia, de, en vez de ir facendo as cousas cando hai que facelas, pois deixalas todas para o final. Repito, non inventaron vostedes a roda, isto lévase facendo por concellos e con corporacións de todos os colores. É certo, decía yo antes, este ano a climatoloxía de inverno foi moi dura, pero é que moitas das cousas que se traen aquí xa non son deste ano, xa se veñen arrastrando de anos atrás. Este ano o único que fixeron foi empeorar. Falaba vostede de que esta é outra trampa dialéctica, que, bueno, eu non sei se lle cola, a mellor non sei se fora daqui lle cola, supoño que estamos aquí non nos cola a nadie, de vamos traer partidas xenéricas porque eso nos permite... non. Iso é unha falta de transparencia clara, e iso é unha xustificación unha falta de transparencia, e se vostede estuvera aquí como cando estuvo no seu día, porque a mellor os seus compañeros non estuveron, pero usted estuvo, e eu estuve aquí escoitando, queixábase ao Partido Popular por bastante menos de traer partidas xenéricas. E o Partido Popular a mellor traía o 40% ou 30% de partidas xenéricas. Vostede traía o 100% en partidas xenéricas. En fin, repito, revise a súa propia hemeroteca. Non é de recibo. Trouxo partidas xenéricas para o POS, trouxo partidas, a totalidade de partidas xenéricas para o orzamento, e agora, claro, para o remanente porque non lle deixan, porque senón tamén nos traería partidas xenéricas para o remanente, nos enteraríamos das obras cando estuveran xa as máquinas empichando. Si é pola súa forma de facer as cousas. Non, mire, isto non é maior liberdade, como din vostedes, nin é maior flexibilidade, se se fan as cousas ben. É simplemente, pois, como xa lle ten dito aquí moitas veces en este pleno, gobernar a salto de mata e, bueno, intentar a última hora pois arranxar o que non se fixo en todo o que leamos de legislatura. Aínda así, igual que cando o seu compañeiro trouxo aquí o plan de obras o plan de servicios polo tema de tal, eu dixenlle, a pesar de que a mellor non estou de acordo en algunhas cousas, gústame votar obras, e non me gusta votar en contra de obras. Se me traen obras, eu nas vou votar en contra. Ainda que, a mellor, en alguna cousa puntual poida ou non poida estar de acordo, se na súa maioría son cousas de sentido común, non me gusta votalas en contra, e máis, prefiro votalas a favor. Non pode dicir aquí que esta, por lo menos este concelleiro, cando lle trouxeron obras concretas, non as votou a favor. Xa repito, ten aí o plan de obras que trouxo o seu compañeiro, que votamos a favor, aínda que con algún inciso. A vostede non lle puden votar a favor nin o plan de obras nin o orzamento porque non me traía nada. Hoxe traenos estas obras que, bueno, di vostede que é unha primeira parte das que se van a facer, eu espero, xa lle vou adiantando, das que nós entendemos que se tiñan que traer. Aquí aprobou unha moción para o tema de Treites, Louriño, Valmaior, votamos en falta que non se faga. Os veciños de Loxo queixanse de que o acceso por a Loxo de Abaixo estaba en mal estado, sí que se lle votou aí este día, tapouse, espacheouse un pouco, pero a carretera necesita unha renovación do que é o firme, teñao en conta para futuros remanentes que vai atraendo. E, bueno, xa si ten a ben dedicar algún dese remanente tamén a algunha das obras que quedaron pendentes da anterior legislatura, por exemplo, en temas de infraestructuras deportivas ou en temas de mobilidade sostible, pois, bueno, tamén sería de agradecer.
o que trae, supoño que palía en parte os problemas que hai, pero, dende logo, non é ni moito menos suficiente. A pesar diso, as obras, son necesidades que está claro que funcionan, e, bueno, a pesar das formas, vamos a apoialas, porque, bueno, os veciños non teñen culpa de que se fagan tampouco así as cousas. Moitas gracias. Gracias, señor Tiñás. Segundo turno, señora Suárez. Gracias. Ben, eu que quero recordar, que recordes aquí por outros membros deste pleno en moitas ocasións, que quero recordar que o que estamos aprobando ou votando hoxe aquí son modificacións de crédito. Non estamos aprobando obras, son modificacións de crédito. É o que se está aprobando. O señor tinente alcalde presume de obras necesarias, cas que en teoría van a pagar con esas modificacións de crédito, pero xa eran necesarias desde fai moito tempo. Non é algo que fora desde o mes pasado ou esta semana, xa eran necesarias desde hai moito tempo. Entón non se entende que todo o o plan de obras e servicios que ven da Deputación para o 2026 se destinara íntegramente a gasto corrente. Aí se ven as maniobras. Despois, a maiores de dedicar o íntegramente a gasto corrente, non lle recollen obras no orzamento. E agora veñen con estas maniobras tirando de remanente. Mirade, os investimentos, o capítulo de investimentos do ano pasado, do 2025, viña unha partida que dicía exactamente pavimentación de vías públicas 450.000 euros. Claro que hai remanente, porque se non acometeron as obras o ano pasado, isto é a estrategia que teñen, é o que nos fai pensar, é que o seu plan é que, claro, porque os cartos de remanente dixo usted fai un pouco, quedan libres porque quedan sin executar. Claro, porque lle convén mellor que facer eses pavimentos, esas obras este ano, porque está máis próximo ás eleccións. Esas son as súas maniobras e nós non imos a ser cómplices destas maniobras electoralistas. Nada máis, grazas. Muchas gracias, señor Suárez. Señor García Díaz, ten a palabra. Segundo turno. Buenas tardes. Bueno, nos anunciamos que vamos a votar a favor, son obras necesarias. Votamos en falta unha obra que creo que vimos recordando toda a legislatura desde el Partido Popular. No hicimos una moción que a lo mejor es necesaria para que se contemple, pero bueno, en unos meses se la pedirán los vecinos y se dará cuenta que es duplicar la capacidad de los depósitos de agua. Creo que en más de una ocasión se lo he recordado, una obra más que necesaria, sobre todo no por el hecho de hacer la obra, sino para garantizar el servicio de agua a los vecinos. Ya lo dijo la compañera del BNG, esta ingente cantidad de obras, pues bueno, se debe, entre otras cosas, a que ustedes tienen un remanente importante porque ejecutaron solo poco más del 20% del capítulo 6 en el presupuesto pasado. Nada más, muchas gracias. Vale, muchas gracias. Señor Treu, segundo turno, ten a palabra. Gracias, alcalde. Bueno, con permiso, evidentemente, do Concello de Comercio, de Facenda e do alcalde, porque, ao final, o proxecto... ¿Va a haber después dos turnos o no? Porque como dijiste que el otro punto iba a hablar, el otro suplemento, el segundo... No, na segunda intervención, na segundo turno, que iba a falar outra persoa. Nada, ten a palabra, señor Treus. Turno 2.2. Como decía, explicar este proxecto que ao final é unha subvención. O proxecto foi traballado desde fai moito tempo e é un bo exemplo do que facemos en este Concello de traballar as cousas, de chegar a acordos, no? E ao final de sacar adiante os proxectos e agradecer evidentemente ao Concelleiro de Comercio e ao alcalde. Fixen unhas contas moi rápidas agora antes de entrar e nesta legislatura o Concello de Boiro vai investir máis de 900.000 euros solo na Plaza de Abastos. Por lo tanto, eu penso que é unha cuestión de estar moi orgullosos, a verdad. Como decía, isto nace de unha subvención, esta parte do suplemento de crédito para a creación dunha aula gastronómica, unha solicitude de subvención que fixemos o día 2 de febreiro ao beiro da convocatoria de subvencións por impulso da rede de mercados excelentes e a súa dinamización e rehabilitación, que é unha subvención da Dirección Xeral de Comercio da Consellería de Emprego e Comercio,
E a mí parece tamén importante facer a mención do seguinte: como dixo o Concelleiro de Facenda e de alcalde, ten un importe total de 496.000 euros dividido en dúas anualidades onde financian máis do 50%, 80% en cada dos investimentos subvencionables que se consideraron subvencionables en cada unha das anualidades. O que estamos facendo con esta aprobación do suplemento de crédito é habilitar o crédito para este primeiro ano, para poder empezar xa a executar esa subvención que temos que ter finalizada antes do 31 de decembro esa primeira fase da obra do proxecto que temos que ter finalizada antes do 31 de decembro deste ano. Gustaríame tamén salientar que en Galicia, dos 313 concellos que hai en Galiza, creo que 93, 95 teñen plazas de abastos. Estas subvencións concederonas únicamente a 22. Por tanto, nos fomos uns e dos primeiros, porque fomos dos que máis cuantía levamos, dentro dos 22 únicos de 95, xa non conto os 313 concellos de Galicia. Por lo tanto, aí se ve tamén o que traballamos en este concello, como se traballan os proxectos e como van salindo as cousas. Concretamente, que se vai facer nesta actuación que está tamén traballada cos placeiros e placeiras? Crear unha aula gastronómica, crear uns obradoiros con diferente maquinaria e zonas comuns de traballo, para impulsar a formación, a súa innovación, o emprendemento de novas empresas e tamén dos propios placeiros e a promoción dos produtos locais. Cando me refiero a aula gastronómica, unha zona onde se podan procesar, onde os placeiros podan procesar os seus produtos que teñen excedente ou simplemente que non teñen ningún problema, para que lle den unha segunda vida, para que lle poñan en valor aos seus produtos e a fin de contas para que podan procesalos. Non é importante ao final, porque cando falamos desta maquinaria, cando falamos deste sitio, non só é un lugar onde poden traballar eles e onde podemos facer actividades e poñer en valor o produto local, sino ao final é unha solución para eles para que podan contribuir ao kilómetro cero, contribuir a unha maior sostenibilidade, contribuir a unha maior economía e especificamente para dotalos de máis maquinaria. Estamos falando, eu revisaba antes o proxecto, un autoclave que supera os 46.000 euros. Ningún placeiro por sí mismo pode asumir ese coste, ou se pode, pois evidentemente é bastante complicado, xa que é un investimento grande. Entón, o que estamos facendo é poñer a disposición dos placeiros e a disposición tamén de novas empresas un sitio onde poder producir, onde poder innovar e onde poder poñer a praza de abastos de Boiro. Ruiz ten a palabra. Sí, moi brevemente. Agradecer primeiro voto favorable, vale, de alguna das forzas políticas para este punto da orde do día, que vai a promover a ejecución destas obras que estamos a propoñer. Pero, bueno, por contestar algunhas cousas da que se dixo pola porta de atrás e con total opacidade, bueno, hai que recordar que no pleno anterior eu advertín de que se iba a facer o uso do remanente para obras concretas e hoxe presento aquí isto, no segundo punto da orde do día, que as obras concretas, así que enténdase a porta de atrás e enténdase a opacidade, vale? E tamén por contestar o que comentou o portavoz do Partido Popular sobre mellorar a cantidade de auga a prestarlle aos veciños. Bueno, nós advertimos dos problemas que tiñamos en xuntanzas que tuvemos con Augas de Galicia e en todas elas nos indicaron que a Xunta de Galicia está levando a cabo obras en Padrón por importe de máis de 6 millóns de euros, e falo de memoria, para intentar suplir esa falta de abastecemento que tiñan os concellos da marxe norte da Ría de Arousa e tamén algúns como Vilagarcía e Catoira. Bueno, pois queremos confiar en aquela información que nos dou Augas de Galicia e que eso nos poida, bueno, axudar a eses momentos puntuais de falta de suministro que ata agora Augas de Galicia tampouco nos podía prestar a axuda cando nós tiñamos falta de agua, eles tamén tiñan falta de agua, e agora con esta mellora que les están levando a cabo en Padrón, pois, bueno, queremos creer, vamos a confiar en que o proxecto está feito para iso, para intentar suplir esta falta de auga aos concellos desta marxe da ría.
Moitas grazas, señor Ruiz. Pasamos á votación deste punto número 2 do orden do día. Votos a favor? Votos en contra? 2 votos en contra, abstencións nada. Por lo cal queda aprobado este punto número 2 do orden do día. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 3 do orden do día, e o expediente 2555/2026, suplemento de crédito 2/2026. Primer turno de intervención, ten a palabra, señor Tinianes. Sí, os dous puntos son moi similares e, se me permite, vou a aclarar o que votei no punto anterior. A aprobación inicial do suplemento de crédito no que se dota de crédito nas aplicacións do seguinte cadro: renovación do pavimento en rúas do núcleo urbano de Boiro, co cal Boiro Novo está a favor, independentemente de que as formas que se fixeron sean moi mellorables. Renovación do pavimento e mellora da recollida de pluviais de Cabo de Cruz, rúa 54 a Agravella, co que Boiro Novo está a favor, independentemente de que se pudo haber feito as cousas de forma mellor, máis transparente, menos opaca e haber traído no orzamento. Renovación do pavimento en Lamponte, Peralta, Porto Deportivo, rúa Padre Joseba Beovide, co que Boiro Novo está a favor, independentemente, como dixen antes, de que as formas sean moi mellorables. Renovación do pavimento en Abanqueiro, acceso á Aldea Bella, dende DP 1101, co que Boiro Novo está a favor. Aula gastronómica da Plaza de Bastos de Boiro, co que Boiro Novo está a favor. Segundo, o recurso utilizado será o remanente de tesorería líquido, tal e como se sinala no seguinte cadro, polo importe de superávit orzamentario 2024. Gracias, alcalde, por a explicación de voto. En primer turno, señor Suárez. Primer turno, non? Sí. Ten a palabra. Grazas. Eu xa expliquei antes que a miña intervención valía para os 2 puntos, porque as dúas son modificacións de crédito, van as partidas que despois veremos en que se gastan. Simplemente, bueno, estar un pouco aínda alucinando despois de escoitar ao señor teniente alcalde dicir que porque el nos anunciou no pleno pasado que van a tirar de remanente, o sea, que van a gastar o remanente en sabe Dios que, porque no orzamento non viña ninguna obra reflexada, pois que non é opacidade. Home, se a usted eso non lle parece opacidade, pois moito polo procedimento democrático, desde logo non vai. Nada máis, grazas. Moitas gracias, señor Suárez. Primer turno. Sí, ten a palabra, señor García Díaz. Muchas gracias, señor presidente. Nosotros anunciar el voto favorable a esta modificación de crédito por los proyectos que tenemos. Vamos a las comisiones de la impermeabilización de que llegue a la partida, no porque esté mal hecho el proyecto, sino porque sabemos cómo son ese tipo de obras. Ya nosotros hiciéramos una actuación, por desgracia se sabe por dónde sale el agua, pero muchas veces no por dónde entra. Entonces, un pouco a que se vai a dedicar esta modificación de crédito, este uso do remanente. En este caso hai 2 proxectos por un importe total de 277.105,30 euros. O primeiro provocar a entrada de auga á Plaza de Abastos, que está recientemente reparada, a aula de complementaria que é ao lado da Plaza de Abastos, e é onde se pretende levar a cabo o proxecto que aprobamos na primeira modificación de crédito cofinanciado pola Xunta de Galicia e que fala daquela aula gastronómica que explicou antes o meu compañeiro, e tamén na zona dos xuzgados, porque hai uns servicios comuns aos placeiros e tamén hai unhas instalacións municipales e tamén lles está a entrar auga e bueno, Ahora que se pode facer, consideramos que é o momento ideal para poder acometer este proxecto. Veremos a ver se temos a suerte de que sala todo ben e que se vai a levar a cantidade de 232.325,83. Hai outro proxecto en esta modificación de crédito, un proxecto para a construcción de 80 columbarios no cemiterio de Vista Alegre, non aquí no Concello, como hai algún periodista que entendo que por error comentou en algún periódico, vai a ser no cemiterio de Vista Alegre. E, bueno, é un servicio novidoso que queremos poñer a disposición dos veciños. Hai veciños que nos teñen manifestado a demanda en este sentido. O uso da incineración cada vez está máis en auge, está máis en uso por parte da veciñanza. Xa tivemos
chamadas preguntando cando se podían adquirir os columbarios. Bueno, vamos, todo fai pensar que é un servicio que vai a resultar atractivo para a veciñanza. É unha novidade, non coñezo outro caso aquí na comarca do Barbanza que o teña. Bueno, vamos poñer en servicio, como digo, esta posibilidade e a ver se os veciños pois lle resulta de utilidade, non? Esta instalación dun bloque de 80 columbarios pois ten un importo proxecto de 44.779,47 euros, e iso é o que propoñemos en esta segunda modificación de crédito para o uso do remanente. Gracias, señor Ruiz. Segundo turno de intervención. Si ten a palabra, señor Triñanes. Gracias, señor alcalde. Nada a decir con respecto ao tema dos columbarios, pouco que decir. É un servicio novidoso, polo tanto, hai poucos concellos que o teñan, polo tanto, bueno, aí non vamos a criticar que non o fixeran antes. O tema das filtracións tampouco é novidade. Bueno, digo yo mismo que cas estradas a boas horas. Pero bueno, usted me dirá que nunca es tarde si la dicha es buena. Esperemos que sea así, porque creo que esta plaza deu problema dende que se fixo. E os charcos eu acordo sempre. Bueno, veremos que estes cartos sexan suficientes para que estas filtracións, creo que non é o primeiro arranxo que se lle fai. A ver se desta vez conseguimos que a cousa quede mellor e que dure un pouquiño máis no tempo. Non sei se a mellor é unha obra que preveron vostedes como a da Cachada para 40 anos, pero bueno, que dure máis co que se fixo anteriormente. Nada máis, con o mesmo argumento que anterior e cos mesmos reparos que co anterior punto, vamos a votar a favor. Gracias, señor Triñanes. Segundo turno, ¿no? Segundo turno, ¿no? Muy bien, pues pasamos a votación deste punto número 3 do orden do día. Votos a favor? 15 votos a favor. Votos en contra? 2 votos en contra, polo cal queda aprobado este punto número 3 do orden do día. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 4, é o expediente 259/2025, é solicitude de subvención para a execución do proxecto de consolidación de edificacións de lagar, vivenda e caballerizas no entorno patrimonial do Pazo de Goiáns. Primer turno de intervención. Sí. Pero sobre todo para que nos explique el señor secretario. Es para pedir una subvención sobre el proyecto de las modificaciones. ¿Hay que aprobar antes los proyectos o no? Ya se aprobó. Sí, ya se aprobó. Ahí sí. Vale, pues mira. Sí, se me pasó a mí. Vale, pues, señor Ruiz, primer turno. ¿Sí? Vale, pues tenga palabra, señora Suárez. Non se fija nada en mí. Ben, imos apoiar este punto. Estamos a favor de todo que sea recuperación e posta en valor do patrimonio. Como é sabido, o BNG loitou moito polo Pazo para que fose público e de uso e disfrute de todo o pobo, de toda a veciñanza. É por iso que non entendemos moi ben o uso que fai del este goberno. O Pazo é público, de todos e de todas, e o goberno o que fai é decidir sen ningún tipo de criterio quen pode facer uso del e quen non. Como digo, bueno, imos a votar a favor, esperamos que estes elementos, tanto o lagar como a vivendas, caballerizas e o propio Pazo en sí, pois sexan accesibles para toda a veciñanza e non para os 4 que decide o goberno. Nada máis, gracias. Muchas gracias, señora Suárez. Tenga palabra, García. Señor García. Muchas gracias. Bueno, tuve un lapsus. Para mí el pleno anterior era de los presupuestos. Me van a disculpar el lapsus. Nada, anunciar que vamos a votar a favor. Muchas gracias. Primer turno, señor. Sí, simplemente por aclarar a situación, xa se comentou en comisións, pero bueno, aclarar, tuvimos un requerimento ante a petición desta nominativa a Diputación da Coruña, tuvimos un requerimento para que se aprobara o proxecto en pleno, e esa aprobación plenaria veo aquí, pois fai unhas sesións ou a sesión pasada, e días despois de facerlle chegar a aprobación plenaria, bueno, segundo requerimento dicindo que tíamos que aprobar a solicitude de convenio ou de nominativa ou como lle queiran chamar, no, sin ningún problema. Vimos aquí a pleno, aprobámosla e solicitamos e ojalá non la concedan rápido e podamos levar a cabo a ejecución das obras. Moitas gracias. Segundo turno de intervención, ten a palabra, señor Teniente.
Sí, bueno, isto é basicamente o mesmo que se dixo no anterior pleno no que viña o que era o proxecto en si mesmo, e igual que dixen en anterior pleno, bueno, calquera obra, calquer proxecto que vaya en vías de potenciar e de poñer en valor un espacio tan emblemático para Boiro como é o Pazo de Goiáns, pois, bueno, contará con noso voto favorable. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Segundo turno, non? Sí, pasamos á votación deste punto número 4 do orden do día. Votos a favor? 17 votos a favor, por lo cal queda aprobado este punto número 4 do orden do día. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 5 do orden do día, e o expediente 2499/2026, solicitud de subvención á Diputación da Coruña para a renovación do céspede de erva artificial e mellora da cuberta das gradas no campo de fútbol de Vista Alegre. Primer turno de intervención, ten a palabra, señor Tenianes. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, por fin traen unha obra de infraestructura de deportes, porque en no que levamos de legislatura, obras importantes en deportes que se trouxeran para a aprobación, corríxame, pero creo que non hai ninguna, porque ata o campo de Escarabotes aprobou na legislatura pasada. Sí, no pleno de abril, si mal non recordo. E penso que ninguna infraestructura deportiva se aprobou, e esta era tamén unha das cousas que xa non é deste ano, no anterior, creo que xa empezaban a salir os bochos por aquela época. Recordo que os rapaces e as rapazas do fútbol gaélico xa se levaban queixando dende bastante tempo de que, bueno, iso tamén dificulta por como é o deporte en sí, e é parte do campo que teñen que usar, porque ten que ser de erva artificial, non lles vale de terra. Aproveito aquí, inciso, para ver se algún día poderían xogar en Bealo, que é o sitio onde son, e se podería, bueno, o seguinte campo que podería ser de erva artificial sería o de Bealo, e así esa xente do fútbol gaélico poida xogar, digamos que na súa casa. Bueno, traen aquí isto, vamos a votar a favor, como non pode ser outro xeito, porque é unha demanda, non tería sentido non votar a favor, o que é unha demanda que pedían a gritos os clubs que usan esta infraestructura. Pouco máis que decir, recordarlles o tema de Bealo, e despois decirlle unha cousa, a ver se non leva moito tempo, porque cando se puxa a primeira vez o céspede levou 1 ano e 3 meses. Mire a Miroteca, ano 2006 anunciouse, aprobouse a obra, en novembro se anunciou a inauguración. Cando o Partido Popular trouxera ao campo de Valiño no ano 2016, curiosamente 10 anos máis tarde, creo que fora 1 ano en 1 mes, que me corrixe xa o señor García Diáguez ou o señor Nolo, e o campo, sí, mira a Hemeroteca, e o campo de Escarabote van para os 3 anos longos. Entón, bueno, esperemos que con este se den un poquinho máis depresa. E, bueno, tamén para o trastorno que yo supongo aos clubes, se hai unhas obras, non poder disfrutar do campo mentre hai as obras. Entón, bueno, que as obras sexan o máis, que se fagan ben, evidentemente, pero que sexan o máis alixiña posible. Moitas gracias. Gracias. Primer turno, señora Suárez, ten a palabra. Gracias, ben. Obviamente, imos votar a favor. Foi o BNG o que presentou a moción que se aprobou aquí no último pleno, que non era só o pleno de orzamentos, tamén viñan mocións, recollendo, pois, precisamente todas estas obras de mellora. Con respecto a isto, teño que dicir que é unha pena que non se inclúa no proxecto a mellora tamén dos vestuarios, tal e como nós, o BNG, recollemos na moción, pois é unha pena que quedaran atrás, porque cando foi a moción nos registramos logo na de abril, pero o proxecto tamén ten data do mes de abril, entón, aínda, se se quixera, aínda se podía ter en conta. Bueno, esperamos que polo menos se cumpla tamén co acordo do mantemento continuo do campo unha vez que estea o céspede renovado. Gracias, señor Suárez. Primer turno, señor Nolo, ten a palabra. Boa tarde a todos. Bueno, primeiramente, a Xurxo dirixirme que non é mesmo cambiar o tapete que a construcción do campo completo, que foi o que fixemos nós tamén nun principio, leva máis tempo, non? Nesto, en teoría, debería ser máis rápido, esperemos que sí. Tamén me quería dirixir, como non falo moito, pois aproveito, a Raquel, unhas palabras que dixo hoxe, non concordamos con esta forma de xestionar, nós non imos ser cómplices destas artimañas, máis ou menos.
frases que lle recordarei nun futuro seguramente. E co punto de orden do día simplemente nada, pois é unha obra extremadamente prioritaria, consideramos que lóxicamente debería haberse executado xa hai anos, pero como dixo Xurxo tamén, pois non hai a frase que dixo non, como era? De nunca es tarde se la dicha es buena, correcto, pois neste caso pois podíamoslo aplicar tamén, pero sí que consideramos que é un campo que xa ven da época de Jesús Alonso, que ten moito camiño andado xa. Nós xa tiemos na seguinte legislatura pensado que se debería de cambiar, e mira ti onde os anos que levamos xa co goberno do Partido Socialista, xa levamos 7, pois sí que consideramos que era unha obra extremadamente prioritaria, porque xa era incluso perigoso xogar nese campo. Eu que os fines de semana sigo participando, sigo xogando, os compañeiros sí que cada vez que nos tocaba o Campo Vello, pois a verdad que íbamos un poquinho preocupados, porque sí que falta xa trozos de césped que se levanta, e, bueno, pode ser extremadamente moi perigoso. Entón, sí que é unha obra que é moi necesaria e que agardamos que se execute pois, o máis rápido posible. En ese afán de que se execute o máis rápido posible, pois, mirando o presuposto, pois, vou ser un poquinho pedante, non quero excederme, pero, por exemplo, os columbarios que falamos anteriormente, pois ven desglosado o presuposto de ejecución material, os gastos xerais, o beneficio industrial, sumalle o IVA, pois ven o que sería o presuposto final, non? Outro presuposto despois, a compra e instalación de equipamento comercial para o uso dos parceiros, pois igual, temos o que sería o presuposto de execución material, temos os gastos xerais, o beneficio industrial, sumamos o IVA, presuposto final. Así con todos os presupostos de todas as obras. Pero, lendo un poquinho o presuposto destas obras, o que nos chama moitísimo a atención é que non aparecen esos conceptos. Non sabemos se é un erro, se lles pasou, o que non queremos é que por culpa deso se solicite esta subvención, e por culpa de non aparecer os conceptos que deben aparecer, senón por lei a Deputación está obligada a mandalo de volta, e iso vai a repercutir en que se van a atrasar, ben o verán, ao mellor seguramente hasta setembro, ao mellor non podemos ter este presuposto ou esta solicitude de subvención aprobada. Entón, quería saber se era un error, se nadie se fijou, e se é necesario, ao mellor, quitar este punto da orden do día, convocar un pleno extraordinario, e se fai falta vir o lunes ás 8 de mañán, nós queremos que isto se faga o antes posible, o lunes ás 8 de mañán, o Partido Popular estará aquí para votar a favor, e canto antes se solicite esta subvención, que, sendo do mismo cor, supoño que será positiva, e que se execute o antes posible, porque é moi necesario. Nós consideramos que incluso debía haber xa un terceiro campo en Vista Alegre, pero sí que é moi necesario xa por saúde incluso dos deportistas, de que canto antes se cambie o céspede deste Campo Vello e podamos disfrutar os usuarios que habitualmente vamos a ese campo. Moitas gracias. Muchas gracias. Segundo turno de... perdón, sí, señor Núñez, ten a palabra, sí. Xa hemos saltado, ten a palabra. É o calor. Pois a verdade é que non me había fijado, e é verdade que falta eso. A hora de licitar, esas son unhas partidas que son obrigadas, vale? E intentaremos ver a ver si, bueno, pues falar evidentemente hai un erro do redactor, porque debía de aparecer eso na redacción do proxecto. Intentaremos falar ca Diputación da Coruña, e molo aprobar de todas maneiras, porque cabe a posibilidade de que nos permitan unha corrección en cuanto ao propio proxecto a posteriori da aprobación plenaria, cabe a posibilidade. Entón vamos a intentar facelo desa maneira, vale? Por falar un pouco do proxecto, bueno, pois como xa se dixo, preténdese a sustitución do tapete do campo de erva artificial, que é máis antigo dos dous. É unha demanda de fai moito tempo xa, nunca tuvo encaixe, tiñamos moitas ganas, intentamos facela en varias ocasións, e agora, bueno, pois cabe a posibilidade de solicitar á Deputación esta axuda, este convenio, e vamos a ver que vaya para adiante, e se hai que facer algunha corrección, fará esas correccións que fagan falta, porque nós, desde logo, queremos sacar adiante a obra. Outro tema distinto é o da temporalidade, e aí, bueno, pois teño que decir que hai que diferenciar entre a temporalidade na ejecución, que ten razón o señor Nolo, que é moito máis fácil cambiar o tapete que construir un campo novo, eso evidentemente. Agora, se estamos falando da temporalidade total, hai que ter en conta que hoxe estamos aprobando a petición á Diputación da Coruña de unha nominativa.
que a Diputación da Coruña ten que aprobar no seu pleno correspondiente, que nos ten que validar para nos empezar a licitación, que ten que salir a concurso público, o sea que, bueno, vamos a estar uns meses falando desto. Non sei canto, vamos a intentar apurar os plazos todo o posible, como poden ustedes entender que vai a ser, pero bueno, que vamos a estar uns meses pendientes de isto porque os plazos son os que son e cando dependemos de outra administración, pues ten que ser desta maneira. Gracias, señor Ruiz. Segundo turno de intervención. Ten a palabra, señor Tonianes. Sí, bueno, eu comentaba tamén o campo de Vista Alegre tamén foi o primeiro que se fixo en 2006, tamén se empezou dende cero e levara por aí máis ou menos. E decía porque, bueno, saben vostedes, non, que en Escarabote queixas un pouco do que se está alongando, supoño que lle chegaría tamén, non creo que únicamente me dixeran a min, o que é o tema da obra do campo de fútbol de Escarabote. A verdad, creo que todo o mundo contaba con que acabara un pouquiño antes, non? Entón, simplemente por poñelo aí, porque estas obras, cando se retrasan máis do tempo esperado, crean un claro perxuízo, que moitas veces teñen un porqué, non? Pero crea un claro perxuízo ás entidades e aos clubs que desenvolven a súa actividade nos campos, non? Entón, bueno, pois, eso, simplemente axilizalo, porque está na orden do día e, xa lle digo, hai unha pequena queixa, un malestar en Escarabote precisamente por a tardanza do campo de fútbol de Escarabote. Esperemos que este se poda resolver moito antes. Moitas gracias. Gracias, señor Tonianes. Señora Suárez, segundo turno, non? Señor, sí, ten a palabra. Sí que me esqueceu falar un poquinho tamén do que é a cuberta, que tamén se vai a modificar. Daquela, pois, non había gradas no que sería o campo vello, nin as gradas que eran o campo novo non estaban cubertas. Nos fixemos un proxecto que nos recomendaron naquel día os técnicos que era a mellor solución, non a que fora perfecta, sin duda, porque cando ven do sur, pues, habrá que ali é incómodo estar. E tamén non sei se solicitando simplemente así a Deputación, porque despois, claro, non van coincidir as cuantías seguramente do que se solicita, e a mellor pues, requiere outro informe de intervención, e seguramente teña que vir a pleno de novo. Por eso dicía a mellor de quitalo, facer un pleno extraordinario, por axilizar. Aí ora tedes vos a decisión, valoradeo, consultade onde teñades que consultar para que isto se faga pues, o máis axiña posible. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra, señor Ruiz. A ver, vámoslo defender. Se o retiro da orde do día ten que vir a outro pleno. Se mo suspenden ten que vir a outro pleno. Así que vámoslo defender. Vámoslo aprobar inicialmente hoxe e vamos a ver de falar con eles a ver se pode agilizar algún tipo de corrección en este tempo que nos queda e se non se pode, pues terá que vir outra vez a pleno, é a decisión que vamos a tomar, vale? Moitas gracias, señor Ruiz. Pasamos á votación deste punto número 5 do orden do día. Votos a favor. 17 votos a favor, polo cal queda aprobado este punto número 5 do orden do día. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 6, que é o expediente 713/2026, bonificación inicio proxecto creación dun ecosistema de vivendas inclusivas e servicios de apoio á vivenda en comunidade. Primer turno de intervención, ¿no? Sí, ten a palabra, señor García Díaz. Sí, muchas gracias, señor presidente. Nos vamos a votar a favor, lógicamente. Fixéramos nosa modificación desa ordenanza, e como tiña que ser de outra maneira. Señor Ruiz, en referencia al punto anterior, Ámbar incluye en su presupuesto para pedir subvenciones eso tal. Mi compañero ha sido muy generoso, diciendo el lunes a las 8 de la mañana nos tiene aquí, para votarle a favor, no para criticar, para votarle a favor. Hombre, yo creo que lo que era honesto, y aunque se ha aprobado, ya ve, con unanimidad de todos, para que no se retrase más, como decía Xurxo, yo creo que lo ideal es que hagan el pleno extraordinario y urgente, así no hay comisiones informativas y se apruebe el tema. Pero bueno, son ustedes los que gobiernan, ustedes verán si les interesa que se retrase más o menos. Cuanto a esto, nada más que decir que vamos a votar a favor. Por certo, folla de cola esta que nos mandaron da viabilización de prazo do Concello tamén leva os gastos xerais e o beneficio industrial. Bueno, he de repasar a documentación, nada máis. Moitas gracias.
Moitas gracias, señor García Díaz. Primer turno. Ten a palabra o señor Treus. Boas tardes outra vez. A Asociación Ámbar, que é unha asociación que creo que todos coñecemos, que ten a súa sede en Ribeira, pero que evidentemente dá servicios a toda a comarca, xa non só do Barabande, sino tamén de Murosnoia, solicitounos en este concello a un dos edificios das antiguas vivendas dos mestres de Praia e Xardín. Este goberno lle cedeu un deses edificios e a subvención da Coruña lle dou unha subvención para realizar a correspondente rehabilitación para crear diferentes vivendas compartidas, chamémoslle, non? Unidades familiares para os seus usuarios. Neste ámbito temos que, estuve repasando o proxecto deles que presentaron a día de hoxe, o 46% dos usuarios totales de Ámbar son de Boiro. O edificio que van a rehabilitar, que é un desas das vivendas dos mestres, van a crear entre 14 e 20 prazas para que os usuarios podan realizar unha vida independente, evidentemente cos seus apoios profesionais e da propia entidade. Pero que xa saben que a día de hoxe van a cubrir esas plazas, por lo tanto, o que denota unha maior urxencia en este ámbito, non? Non se trata de unha rehabilitación nin dun proxecto para facer unha residencia, sino uns módulos de vivenda para facer pisos compartidos, para conformar unidades familiares coa finalidade de que desenvolvan a vida personal e a participación da comunidade. Eu, desde que son concelleiro de Política Social, de Servizos Sociais, moitas familias do Concello de Boiro manifestaban a súa preocupación nun ámbito, porque sí que é certo que hai, maioritariamente en todas as familias, hai tres palabras que de alguna forma ou outra ao largo da nosa vida escoitamos, que son cáncer, dependencia e discapacidade. As tres palabras se adquieren ao largo da vida. E moitas das familias do Concello de Boiro que teñen un fillo, unha filla cunha discapacidade, un irmán cunha discapacidade, manteñen unha preocupación constante ao largo da súa vida, que é cando non este que vai a pasar. E desde logo cando eles superan, cando as familias de Boiro superan que Ámbar tiña un proxecto que a Deputación lle dou unha subvención que podían executalo para dar ese servicio, desde logo crédeme que a gratitud por parte das familias foi inmensa. En este caso, ven ao pleno esa bonificación do ICIO para facer as obras. Se aprobamos este ICIO, automáticamente despois já podemos dar a licencia, non se pode dar unha cousa sin a outra, e poden empezar as obras xa. Eu o que me toca tamén xa non en nome do goberno, sino casi do Concello de Boiro, agradecer a Ámbar que pensen en Boiro, agradecer o seu traballo que fan, porque creden que fan unha labor encomiable durante todos os días do ano, e creo que ao final é un proxecto non só positivo para as familias e para as persoas usuarias, sino tamén para a propia entidade e tamén para o Concello de Boiro en xeral, non? Se xa somos un referente no deporte, cada vez tamén o somos máis no eido social, e iso creo que é un orgullo para todos. Agradecer novamente a entidade e agradecer evidentemente a todos os membros da corporación que entendo que van a votar a favor. Sempre digo o mismo nos temas sociais, de que máis alá do conflicto e da crispación que hai a nivel autonómico ou nacional, aquí guardamos sempre ese mínimo común denominador nos temas sociais, que creo tamén que deberíamos estar orgullosos, porque canto máis acordos teñamos nós, máis positivo vai ser para os veciños e para as veciñas de Boiro. Agradecer a Ámbar e a disposición tamén dos membros da corporación. Moitas gracias, señor Treus. Segundo turno de intervención, si, ten a palabras señor Trianes. Gracias, señor presidente. Non se preocupe, señor Treus, que sempre que traia obras concretas e que sean de utilidade pública vámonos a votar a favor. Mentras non me traia gastos varios ou partidas xenéricas, non vamos a entendernos. E con respecto a este tema en concreto, pois, que máis, non? Si un gasto concreto, un gasto, hasta non me gusta chamarlle gasto, non? Un investimento, invertir en social, en melloras sociais, en benestar social, ao final repercute moi positivamente na sociedade,
e en temas tan concretos e tan necesarios como isto, pois é lóxico apoiar totalmente estas cuestións, non? Cando en este caso que se trae a bonificación do ICIO, un pequeno grande área, pero todo o que sea apoiar isto, pois benvido será. Moitas gracias. Gracias, señor Triñanes. Segundo turno, señora Suárez, ¿no? Señor García Díaz, segundo turno, ¿no? Muy bien, pues pasamos a votación de este punto número 6 do orden do día. Moitas gracias. Votos a favor. 17 votos a favor, por lo cal queda aprobado este punto número 6 do orden do día. Vale, nada, actividade de control, dar conta das resolucións da alcaldía dende o 607/2026 a 781/2026 e rogos e preguntas. Sí, vamos por orden. Sí, señor Triñanes, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Teño un rogo na estrada que vai á montaña, xusto antes de chegar á aldea de Montaña, en Lampón. Hai un muro que está caído e, bueno, decíamos veciños a ver se o Concello pode facer algo. Se sabe, se fixan aí un alto e despois baixa, pois ali na curva, pois supoño que polas chuvias do inverno desprendeuse o muro. Entonces non sei se o Concello pode botar un ollo ali. A carretera é do Concello, non sei moi ben exactamente se a titularidade do muro de quen é ou como está o tema. Recordarlle o que lle dixen xa antes no tema de suplemento de crédito, os veciños de Loxo, a ver se poden renovar o pavimento dali da entrada de Loxo de abaixo, que boa falta fai. Pasei este día, bueno, levo pasando estes días por ali pola Fonte do Lorcho, que presentei unha moción no anterior pleno, que casualmente o día antes da moción puxeron ali as máquinas, levantaron aquilo e vallaron, polo menos a día de onte seguía igual, non pasei hoxe. Entón, non sei se simplemente ao final non foi tanta casualidade e esas presas que se deron foi porque viña ao pleno do anterior mes e despois acabouselle toda a presa. Sin salir de Cabo de Cruz, non sei se está enterado, ali onde a Ribeira Grande, na estrada, antes onde está a parada de autobús, esta que puxeron, hai unha rotura de auga. Xa está arreglada? Vale, digo porque dixeronmo tamén hai uns días, tuveron que foron esta semana. Vale, pois está arreglada, pois millor. E despois, como última cuestión, nada, decirlle que este concelleiro que leva aquí reclamándolle por que, bueno, habiliten algunha zona para cans nas rúas. Vostedes, para o tema de facelo aquí en Boiro, acóllense á normativa da Xunta con respecto ao tema de conservación, da Pillar en este caso, e a normativa da Xunta na mesmo sitio que pon que os cans non poden ir á playa entre o 15 de abril e o 15 de xullo, tamén pon que en esas datas hai que evitar a maquinaria pesada na limpeza de praias e de usarse, que se use únicamente para recoller antes as moreas amontoadas pola limpeza manual. Entendo que se somos tan escrupulosos para o tema das mascotas, pois, bueno, seámoslo exactamente igual por coherencia co tema de conservación, co tema da maquinaria pesada. Aproveito unha vez máis para recordarlle que eso que a Xunta a partir do 15 de xullo xa permite habilitar espacios. O Concello de Boiro a ordenanza seguimos tendo en setembro, non entendo por que é máis restrictiva que a da Xunta. Este ano creo que xa vai alá, non creo que dea tempo a aprobar nada, ou polo menos nada que se poida poñer en marcha este ano, pero bueno, a ver se daqui ao que queda de final da legislatura teñen a ben facer algo en este aspecto. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Triñanes. Sí, señor García Díaz. Muchas gracias, señor presidente. Bueno, vino el proyecto de arreglar la Avenida Constitución. Hay un problema en la Avenida Constitución, se pasó por ahí, pasado la piscina, justo delante el bache, supongo que puede ser varias cosas por experiencia. Rotura de agua que ainda non tal, lo cual si sigue escarbando, ¿no? Pode ser pues, un simple asentamento ou incluso que auga de aquellas que hubo que un manantial que esté traballando. Bueno, más que nada para que os sanen, que non se asfalte, porque senón en 2 meses estamos outra vez igual. Bien. Tema auga.
sigo preguntando, lamento tal ser pesado, pero é a miña obriga. Cando lle van a devolver os ingresos indebidos aos veciños? A auditoría sigue sen chegarme, non sei, cambien de mensajería, a ver se MRV, seguro, hai moitas. ¿Por qué se eligió a Biacuasau para hacer la lectura de los contadores teniendo un empleado que cobrará más o menos? No lo he mirado, pero le calculo yo más o menos unos 24.000 euros. Con la primera medición que han hecho, más del primer trimestre, ya van 2 facturas de 12.000, es decir, 24.000 euros, es lo que nos costaría un empleado. Más si va a hacer los próximos trimestres, pues bueno, nos vamos a ir a la tontería. Mínimo al año salen 48.000 euros, con lo cual podíamos tener, con el que ya tenemos más otro más, podíamos tener 2, vamos a ponerle 2 y pico. Se está desmantelando el servicio de aguas, se va a privatizar el agua, pues eso es lo que nos gustaría saber. Esta semana una vecina, esto para el señor alcalde, que después se lo explico en privado, se me quejó del trato recibido por usted porque vino a pedir explicaciones por una señal de tráfico y no tuvo usted ni... La señora, le digo textualmente, le dijo: Fernando, no esperaba que me convenciera con la explicación, pero por lo menos que me diera una explicación. Entonces, pues bueno, nada más que eso, a ver si me puede contestar después. Muchas gracias. Muy bien, pues nada. Por aquí. Vamos, tenga palabra. Sí, simplemente que me acaba de mandar hoxe un veciño que na zona da Gaboteira que hai barandillas rotas, bastante falta de papeleras, que hai xente que, bueno, pues que disfruta paseando por aí e que lle gustaría que se arreglara un pouquiño esa zona. Simplemente, gracias. Muy bien, muchas gracias. Pues nada, boa tarde y nada, finalizamos o pleno. Gracias.